de soidades. Cando vos oio tocar campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades e das entrañas me doio. Doio de dor ferida, que antes tiña a vida enteira e hoxe teño media vida. Solo media me deixaron, os que de alón me trouxeron, os que de alón me roubaron. Non me roubaron, traidores. Ai, uns amores toliños, ai, un toliños amores. Que os amores xa fuxiron, as soledades viñeron, de pena me consumiron. Aló pola mañanciña, subo en riba dos outeiros, lixeriña, lixeriña. Como unha crava lixeira, para vir das campaniñas a batalada pirmeira. Campanas de batalla.